Neste vídeo vou falar sobre diferentes aspectos relacionados coa sumisión química. Primeiro, cales son as cualidades máis comúns das sustancias empregadas? Son insípidas, incoloras e inodoras, é dicir, que non saben a nada, non se ven e non se cheiran. Son de acción rápida e curta duración, é dicir, que os efectos aparecen pronto tras a ingesta, pero duran pouco. Ademais, os efectos prodúcense con doses baixas. Cales son os efectos que buscan estas sustancias? A amnesia anterógrada, é dicir, a incapacidade para formar novos recordos a partir da ingesta e mentres permanecen os efectos, a sedación, efectos alucinóxenos e desinhibición. Existen tres tipos de sumisión química: a sumisión oportunista ou vulnerabilidade química, cando a vítima consume voluntariamente alcohol ou sustancias ata atoparse nun estado de inconsciencia e o agresor aproveita esta situación; a sumisión química mixta, cando a vítima inicia o consumo alcanzando un estado de certa afección, pero o agresor facilita que continúe a ingesta; e, por último, a sumisión proactiva, cando é o agresor o que provoca a sumisión química de forma activa e a ingesta é totalmente involuntaria. Existen unha serie de indicadores de sospeita de sumisión química que nos poden dar pistas se unha persoa está baixo os efectos dunha substancia. A desproporción entre o que a vítima bebeu e os seus recordos, amnesia total ou parcial, presenza de reviviscencias ou flashbacks, resaca desproporcionada ou síntomas non consistentes co consumo, desinhibición, comportamento inusual ou alteración do xuízo e da fala, espertouse nun lugar descoñecido e ou espida ou coa roupa mal posta, ten o recordo ou sensación de ter mantido relacións sexuais e ou ter sido vítima dunha agresión, sensación de desconcerto e sentimento de culpabilidade polo suposto consentimento da relación, parálise sen perda de coñecemento, axitación ou alucinacións, mareo ou vértixe, alteracións visuais de motricidade ou equilibrio, somnolencia, náuseas ou vómitos, lesións no corpo, especialmente na zona xenital, presenza de fluidos descoñecidos ou outras lesións como hematomas e signos de defensa da vítima. Existe unha serie de frases que soen verbalizar as persoas vítimas de agresión sexual, que poden ser estas que vemos de exemplo na diapositiva ou outras similares, como apenas me lembro de nada, non sei o que pasou, esperteime e non sabía onde estaba, sentín confusión despois de tomar unha copa. As substancias empregadas máis frecuentemente son o alcohol etílico, as benzodiazepinas, hipnóticos, cannabinoides, analxésicos ou anestésicos como a ketamina ou o fentanilo, depresores do sistema nervioso central, como por exemplo a escopolamina, barbitúricos, GHB ou disolventes orgánicos. As mostras máis habituais para detectar a sumisión química son as mostras de sangue, que informan do consumo recente de sustancias, pero esta mostra ten unha desventaxe, xa que as sustancias normalmente elimínanse rápido da sangue. E por outro lado están as mostras de ouriña, a ser posible toda que se poida recoller nun frasco de seguridade de 50 ml,
e esta mostra ofrece unha detección máis óptima que o sangue porque permite detectar algunhas sustancias pasados xa varios días. Por outra banda, existen unhas mostras de emprego ocasional, que son mostras non biolóxicas relacionadas co suxeito, que poden ser fármacos atopados no lugar dos feitos, utensilios utilizados, bebidas ou alimentos sospeitosos, e, por outro lado, as mostras de cabelos e pelos. Este tipo de mostras realízase en casos particulares onde non se puide facer unha proba inmediata ou se estima que a sustancia xa foi eliminada. Entre 4 e 5 semanas tras a agresión, faise unha recollida de varios cabelos da víctima. Tamén sería útil dispoñer, ademais, dun cabelo obtido no momento da primeira consulta para coñecer o historial de consumo da paciente e así diferenciar a nova sustancia administrada. Esta mostra serve para distinguir a exposición única da crónica á sustancia. É importante ter en conta o paso do tempo na detección das sustancias, pois as posibilidades de detectar as sustancias dependen directamente do tempo que se tarde en acudir ao centro médico e se realicen as probas correspondentes. Aquí temos unha serie de exemplos do tempo que tarda o corpo en eliminar o 50% da sustancia. No alprazolam de 6 a 27 horas, cocaína de 0,7 a 1,5 horas, o GHB de 0,3 a 1 hora, o etanol entre 1 e 14 horas, a escopolamina de 2 a 6 horas, o lorazepam de 9 a 16 horas e o delta 9 ou THC entre 20 e 36 horas. No caso da interpretación dos resultados, non debemos centrarnos só se os resultados son negativos ou positivos, xa que debemos analizar as circunstancias de cada caso. Un resultado negativo non implica necesariamente que non se suministrara ningunha substancia, senón que puido desaparecer do organismo. Por outra banda, un resultado positivo apoia a sospeita da sumisión química, pero débese ter en conta a amnesia da víctima e todos os informes médicos.